compartir con vos a nosa felicidade. En primeiro lugar, queremos presentarnos. Somos un grupo de nenos do Ceixo Ramón de Moeche e facemos chamar os históricos. Os históricos? Sí, históricos. Chamámonos así porque somos os máis maiores do colexio e iso dá repercusión histórica. Na nosa tarde queremos compartir con todo aquel que desexe os traballos do noso cole. Imos vos contar moitas cousas sobre mates, ciencias e moito máis. Todo terá que ver co carácter educativo e pode servir de axuda a outros nenos e nenas. Os vídeos que subiremos serán creados e editados por nós, con axuda do noso profe. Así que, se os vídeos son un pouco cutres, non nos reteñedes en conta. O que si prometemos é facelo con moito cariño e esforzarnos. Se queredes, podedesme seguir e así poder aprender dun modo máis divertido. Así que xa sabedes, se queres aprender con nós, séguenos. Somos os históricos e queremos formar a nosa propia historia.